Bienvenidos a todos y a todas a un nuevo programa de Cinefilia. En estas últimas semanas se están a producir diferentes rodajes en Galicia. Una de ellas es la grabación da curtametraxe Madalenas, producida por Gaita Filmes. Madalenas è una curtametraxe dirigida por Félix Brichel e producida por Gaita Filmes. Protagonizada por Diego Anido, José Luis González e Flaco Estevez, a película conta a historia de Loto, que coida do seu irmán Ulises. Este último é totalmente dependente debido a un acusado problema psicomotriz. Madalenas ten a Paula Quiroga como directora de fotografía e está a gravarse na provincia de Lugo, e Mestre e na Serra do Xistral. Esta curtametraxe ten o apoio de Agadic e do ICA. Estaremos pendentes das novidades que chegarán desta nova produción de Gaita Filmes. De momento, a súa estrea está prevista ao longo deste 2022. Non hai fronteiras, cantaste e cantarei eu con xeito das nosas nais, festexaremos a vida da xente que está a bailar, da xente que está a bailar, da xente que está a bailar, con xeito das nosas Una película galega que xa anunciou a súa estrea é Código Emperador, de Jorge Coira. O filme, producido por Vaca Films e protagonizado por Luis Tosar, inaugurará la edición número 25 do Festival de Málaga e chegará contemporaneamente a salas de cine. Mientras tanto, xa podemos ver o tráiler. No hay nada más imprevisible que un político sin muertos en el armario. Siempre hay alguien que sabe algo. ¿Tienes algo bueno que me quieras contar? La verdad. A ver si la encuentras. Tiene un perfil falso en redes sociales. Eso suena bien. Me llamo Alex. Wendy. ¿Cómo vamos? Han vuelto a casa. Hay un problema en la urbanización Los Altos. Parece que le he roto la puta cara. Estamos hablando de un equipo que tiene como presidente a uno de los empresarios más influyentes de este país. No va a denunciar. Hay que cuidar a los amigos. ¿Amigos de quién? ¿Qué es exactamente lo que ese tipo quiere encontrarse? Está chantajeando. Eso está bien para la familia, pero para nosotros. Divirtiéndose con un chapero en chulga. ¿No te das asco? Control de togas, ¿no? Policía, ella dice que usted la forzó. Yo no le hice nada a esa chica. Todos tenemos algún deseo. Busca el suyo. Una cosa es buscar mierda y otra tirársela encima. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o prazer de ter connosco a montadora e script alaricana Alba Gallego. Que tal, Alba? Benvida a Cinefilia. Hola, ¿qué tal? Pois ben, encantado de tenerte aquí neste plató de Cinefilia unha vez máis, con novos proxectos tamén que nos cal estás involucrada, pero empezaría a retomar un pouco, digamos, un tempo de hai un ano e medio, máis ou menos, que foi cando gañaches o premio ao ensaio audiovisual sobre o audiovisual galego, co vídeo Esquecido, non? Contanos un pouco o proceso dese traballo que me parece moi interesante, no? A reflexión que faz sobre a memoria, os novos medios digitais, como se conserva a memoria agora, no? Que temos máis posibilidade de facelo, pero que se perde, no? Polo camiño.
Pois mira, isto surxiu de feito en pleno confinamento, estando pechados. Sí que era unha idea que eu tiña moi na cabeza, xa sabía ademais da existencia dos premios e tiña aí como pensado, debería facer algo con isto, porque eu, bueno, na miña casa, na miña familia, tiñamos sempre unha cámara, sobre todo cando eu era pequena, e gravábamos moitísimo. E isto digitalizouse e temos ese acceso a este material, pero eu coñecía moitas historias de moita xente que ou non tiña, ou sí que cando eran pequenos gravaban, pero tiñan en cintas de vídeo por aí perdidas. E, bueno, un pouco desta situación tamén de agora, de que todos gravamos 50.000 vídeos con móvil, pero aí quedan na galería e demais, surxiu pois esa idea de facer este vídeo ensaio, que máis que plantexar ningún tipo de sentencia, pregúntome cousas e, bueno, pois durante o confinamento, puxeme a buscar material dentro do meu, a buscar información e demais, fixen a peza e, bueno, co que non contaba seguro era con ter o premio. Sobre todo o que máis disfrutei, que o premio obviamente tamén, porque é un recoñecemento, foi que me escribiu moitísima xente que se emocionou ao ver o vídeo, porque lle recordou a súa infancia, porque os motivou a buscar entre os seus vídeos ou a digitalizar o que tiñan, e esa parte, a verdad, que para min foi moi emocionante. Parabéns, de verdade, outra vez máis, e animamos, ademais, a los que queren participar a este premio, que se abrieron hai pouco as bases, están online, entón, calquera que ten unha idea, vídeo ensaio, tamén ensaio escrito, pode consultar as bases na páxina da Academia de Audiovisual Galega. Seguindo falando dos teus proxectos, estás involucrada en algunos con Kraken Films tamén, moi interesantes. En especial, bueno, quería falar antes de todo da curtametraxe Fracturas, porque se está movendo agora por festivais, tendo recorrido. Como foi o teu papel dentro deste proxecto? Pois mira, eu concretamente en Fracturas, Fracturas é unha curtametraxe que se empezou a rodar, creo que en 2019, se non me equivoco, e outra parte en 2020 xa pospandemia. Entón, eu, digamos que me incorporei nese 2020 que rodamos como a parte final da curta. Bueno, aí fixen de script, traballei de script con eles, pero digamos que tanto na curta como en xeral cos proxectos que facemos con Kraken Films estamos colaborando continuamente. Kraken Films é unha productora, pero unha especie tamén como de colectivo creativo de alguna maneira, que estamos continuamente producindo ou preparando proxectos e demais, e con Fracturas pasou un pouco o mesmo, é dicir, por un lado rodámola, eu despois monteina xunto con Lucas III, que tamén montámoslo entre os dous, e despois toda a parte de distribución, de poñernos en contacto cunha distribuidora, de empezar a movelo, que efectivamente levamos xa un ano de distribución, en febreiro de 2021 empezamos, e pois, bueno, estamos moi contentos, porque ao final moverte por festivais neste caso, sobre todo de xénero, de terror, o fantástico e demais, a nivel internacional ou tamén a nivel nacional, en moitos que bueno, para nós foi e está sendo toda unha experiencia de aprendizaxe, eso desde logo, porque tampouco tiñamos moita experiencia antes cunha distribuidora, por exemplo, pero ademais de ver que ti fas unha curta e que a xente lle gusta, que de repente recibe un premio nun festival, sempre é moi ilusionante, a verdad. Pois parabéns. Outro proxecto tamén que eso pode verse online, unha webserie, Delicias Amargas, aí ti montaches, tamén ese proxecto, estás de montadora. Sí, Delicias Amargas estou eu de montadora. Son 36 capítulos que de momento hai ahora mismo emitidos hai 4 para 5, que en breves tamén, bueno, estamos emitindo cada 2 semanas. E sí, estiven aí de montadora, tamén en parte da produción. Delicias Amargas é unha webserie que naceu da Escola de Adestramento Actoral de Fernando Tato, dos propios alumnos. É un proxecto moi especial, non é unha webserie ao uso, no sentido de un grupo de xente facendo unha webserie cunha idea que tiñamos, como unha curta ou o que sexa, senón
son os propios alumnos os que, a partir de improvisacións nas clases da escola, sacaron as ideas, fixeron o guión, eles mesmos. É dicir, foi todo un proceso de improvisación, guión e despois rodaxe, no que os propios alumnos, que son actores, se involucraron en outros postos, non? En produción, en axudantes de dirección, facendo partes de cámara, etc. Entón, todo o proceso é moi interesante, eu considero que é moi interesante. Moi completo, non? Sí, sí, e sobre todo para, bueno, eu creo que xente que este formándose como actores, para min pareceme básico e moi interesante que aprendan outros postos do audiovisual, porque así, pois, o día que vayan a unha serie, pois van coñecer, van poder sentir empatía máis que se non coñecen nada, non? Que se só ven desde fora. A min pareceme que está bastante ben. Sí, sí, claro, ver un resultado, ver que tamén pode circular e poden difundirlo tamén, que esas son unhas de las posibilidades que dá aí a rede, ¿no? Tamén, e utilizarla neste sentido me parece excepcional, ¿no? Efectivamente, claro, agora a sorte que temos é que con, pois eso, en YouTube ti podes colgar a túa serie, movela, ensinala, proxectala, fixemos un evento que foi, bueno, veu un mogollón de xente, foi a estrea oficial, que aí proxectamos 5 capítulos, pero, ademais diso, unha webserie que permite unha curta, é que o podes ter en internet, que o podes mover, que podes ensinar o teu traballo, en fin, internet ten todas estas posibilidades que antes, pois, obviamente, non había. E hai un proxecto documental tamén que surxeu desta webserie, de ti neste caso como directora. Contame un pouco máis. Pois sí, eu, de feito, que despois acabei montando a webserie e ali colaborando pois, en produción ou no que fose, pero eu metínme no proxecto porque cando me falaron del, de que iban a facer pois, estas improvisacións e que o iban converter nunha webserie, dixen, isto hai que gravalo. E un pouco empezou como se fose simplemente unha grabación como un making of, non? Pero despois pareceume que tiña unhas posibilidades, pois por todo o proceso, o método actoral que seguen, os propios adestramentos que fan eles, como se van sentindo eles, pois eso, nos diferentes postos, o que aprenden, o que non, o que lles pareceu máis complicado, fixen unhas entrevistas, en fin, gravei todo o proceso, non tanto como making of, sino como para facer unha peza documental que ahora mismo pois, teño todo o material grabado e espero poder montalo próximamente e sobre todo tamén para amosar pois, a quen queira velo, o mundo, esta forma de traballar, que é un método que hai máis, pero bueno, me pareceu como algo que pode ser interesante para xente que non o coñece. Claro, pode ser de inspiración tamén para outros, ¿no? Que teñen pensado mellor tamén de desenvolver outros proxectos en outras partes, ¿no? Incluso de España ou de outras partes do mundo, ¿no? Tamén. Ti traballaches tamén en series importantes destos últimos tempos, La Unidad foi unha, pero en especial Rapa tamén, que quero lembrar, que aínda non se estreou, pero se vai estrearse probablemente moi pronto. Como foi traballar aí en Fedeira, San Andrés de Teixido, Ferrolterra, esa zona de las Rías Altas? Pois Rapa, a verdad, foi moi intenso, porque foron bastantes meses, pero estar, bueno, é que isto non só pasa con Rapa, é que a min pásame sempre que traballo en algunha serie que me leva a algún sitio. Neste caso foi Cedeira, ou foi Ferrol tamén moito. Coñeces os sitios que probablemente se non estiveses rodando non irías aí. Rodar Rapa para min foi xenial. A propia Rapa, tampouco podo falar moito porque aínda non se estreou, claro. Pero bueno, foi unha rodaxe destas cun equipo maravilloso. Moitas das persoas que estaban ali, pois eu xa levo traballando con eles moitas veces. Xuntouse un equipo que, por un lado, era dos que xa coñecía desde que empecé a traballar aí 9 anos, e por outro, xente nova, como sempre, non? Que coñeces nunha rodaxe, pero funcionando perfectamente. Bueno, destos equipos que fan piña e que rodar en Vixerbeira con vento, chuvia e frío non é fácil. No. Pero se estás nun equipo facendo un produto que ademais é moi interesante,
dirixido por dous directores, Jorge e Elena, que o tiñan todo clarísimo. En fin, para min foi unha experiencia destas que non se esquecen. Pois sí, esperamos vela pronto. A verdade é que hai moita curiosidade alrededor desta serie Rapa. Outros proxectos que está pendente de estrearse, Compañeiros, a que punto está agora mesmo? Compañeiros, hoxe mesmo estamos rematando a montaxe. Ah, moi ben. Pero rematando que nada, quedan cousiñas. En breves pasará, por un lado, primeiro os músicos para que vayan preparando a banda de son, a música que vai acompañar e demais, e tamén a postproducción, color e son, porque é unha curta que rodamos xa en outubro, que aínda estamos rematando a hora de montar, porque, xa sabedes como son estes procesos ás veces, que se ralentizan máis do que nos gustaría, pero que creemos que estamos moi contentos co resultado. Ahora vémola que é unha peza montada que non o primeiro corte, pero cando ves así sin banda de son, sin arranxar certas cousas que moitas veces velo e dices, que frío ou que tal, pero aquí xa nos está gustando neste momento, estamos contentos. Temos a uns protagonistas ademais maravillosos, Pedro Brandariz, que estivo por aquí recentemente, Adrián Castiñeiras, un montón de xente que estivemos rodando en Ferrol, tamén en Ferrol, un montón de xente que se involucrou en 3 días de rodaxe. Estamos contentos e espero, cando volva aquí, espero poder falar do percorrido de Compañeiros. Pois e nós tamén, e Bela tamén. E que tes algún proxecto agora mesmo que podes desvelar, no cal estás involucrada ou te vas involucrar en breve? Eu, en breve, vou empezar unha película. Que non sei se podo falar, pero... vou empezar... Quedámonos no... Vou empezar unha película, vou estar de escribir nunha película que se vai rodar en Coruña. E teño moitas ganas de empezar, empezamos en marzo a rodar e de momento estou aproveitando este tempo de parón entre unha serie e a peli para facer todas as demais cousas que imos facendo. Pois entón, moito ánimo, moita forza con todos estes proxectos e xa te esperamos aquí no plató de Cinefilia unha vez máis cando terás esos rematados e máis, incluso máis avanzados e novos. Moitas grazas, Alba. Moitas gracias a ti, Simone. E agora imos a repasar as últimas novidades que chegan da sala do cinema comercial e das plataformas digitais. Todos tenemos nuestra propia historia, pero lo que hace que cada una sea diferente no es cómo terminan, sino el lugar donde comienzan. Despois de pospoñer a rodaxe de Belfast durante máis de 2 décadas, Kenneth Branagh filma o seu persoal a marcor realista. Reescribe as súas memorias desde o punto de vista dun neno de 9 anos, alter ego do director. O filme está ambientado na súa cidade natal, nos anos 60, ao principio dunha situación de conflito político e interrelixioso que nos seguintes 30 anos se alargará de forma dramática. Pero o filme alónxanse da violencia e dos enfrentamentos. Belfast refuma agarimo e boas intencións. A mensaxe buenista do director é moi clara neste sentido. Transmite unha mensaxe profundamente humanista. Un acerto e a vez un dos principais límites desta película. Definitivamente, Belfast é un filme que non rasguña. É conciliador e acaricia o espectador. É cine para toda a familia, unha postal para o recordo. Llevo toda mi vida en Belfast. Marchaos, no miréis atrás. ¿En qué año estamos? 1941. ¿Qué día es hoy?
Miércoles, creo. Muy bien. Ahora, lo más sucintamente que pueda. ¿De verdad es medium? Especialista do cine fantástico e de terror, Guillermo del Toro demostra sentirse cómodo tamén na dimensión do noir. Esta nova versión del Callejón de las Almas Perdidas è un enxendro cinematográfico fascinante, con dúas miradas. Una conectada co Hollywood do pasado e a outra perfectamente in linea coa contemporaneidade. A cámara móvese segura neste universo retro, que ten máis que ver cos freaks de Parada dos Monstruos que co circo de Fellini. El Callejón de las Almas Perdidas é un filme da vella Hollywood, pero a vez a película fala sobre o tempo presente, sobre as mentiras e os falsos profetas. Neste remake del Toro aclara de forma contundente quenes son os monstruos e como se crea un enxendro. Una pequeña pistola. No cuesta tanto interpretarla como cree. Usted es un fraude, como yo. Si me ayuda, podemos dejar una profunda huella en esta ciudad. Apenas me conoce. Sé que no es una santa. Lo sé porque yo tampoco. Esto no es un truco de feria. Si tienes un traspiés, caemos los dos. No hemos visto demasiados encantadores de serpientes. Les damos lo suyo. ¿Qué has hecho, Esther? ¿Por qué lo has hecho? A veces no ves la línea hasta cruzarla. No engañas a los demás. Se engañan ellos solos. This comet contains $30 trillion worth of material. What do trillions of dollars matter if we're all gonna die? Oh, no, what if we're rich? That would be terrible! Non mires arriba foi un dos maiores éxitos de Netflix nas últimas semanas. Leonardo DiCaprio, Jennifer Lawrence, Meryl Streep, Kate Blanchett son algunas das estrelas presentes nesta última ficción de Adam McKay. Non mires arriba, aínda coas súas imperfeccións, definitivamente revitaliza o xénero apocalíptico, engadindo a sátira e a comedia nunha conexión especial como inquietante co tempo presente. A resposta abafadora dos espectadores deixa unha mensaxe clara. O fin do mundo está máis preto que nunca e pilláranos mortos de risa. I did have the FBI put that bag over your head. They don't do that. The CIA does, but I made them do it. You know, I had a feeling. It's a good feeling, because that is what I did, and it was very funny and cool. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como sempre, buone visioni!